Radio Maraña presenta documental Vilar de Barrio. Vilar de Barrio é un concello da provincia de Ourense. Pertence á comarca da Limia. Segundo o patrono municipal, en 2014 tiña 1.500 habitantes. O seu xentilicio é barriés. Xeografía. Concello de grandes contrastes no sur, comeza a chaira antigamente ocupada pola lagoa de Antela. Actualmente, debido á concentración parcelaria, talláronse grandes masas arbóreas, o que deu como resultado unha paisaxe máis semellante de Castela que propiamente galega. Mais ao norte, a paisaxe distínguese por ser un val conformado polo río Arnoia, que en palabras de Lixio Rivas Quintas, a Veiga do Medo, hoxe en gran parte cuberto de piñeiros, con cuberta natural de xiesta e de toxo. Subindo as costas ven o mato e ao lado dos prados, as típicas árbores que necesitan auga para sobrevivir. Preto das aldeas, castaños, centenarios e leiras de trigo, millo e pataca. Ao leste atópanse o comezo da serra de San Mamede, lugar prácticamente despoboado, ocupado por bosque de piñeiros, onde nace o río Arnoia de gran interese natural e posible desenvolvemento turístico polas súas amplias vistas e mínima influencia da presencia humana. 3. Clima. O concello posúe un clima moi suave, pasando a frío. Podería clasificarse como clima de montaña durante o inverno e como clima continental de interior ou mediterráneo suave durante o verano. A media de mínimas no mes de decembro é de 2 centígrados e as máximas sitúanse alrededor dos 9 centígrados. A serra que o rodea facilmente se pode atopar nevada na época invernal. Na época de verán, a poboación pode chegar a experimentar os 40 centígrados, e incluso superalos. Moitas veces a sensación térmica é máis intensa que o mostrado nas temperaturas. 4. Patrimonio. Castros en Bóveda e Padreda, restos de lápidas funerarias, ponte sobre o río Arnoia, en Arnuide, a cruz de San Martiño, en Alemparte, e parte dunha vía romana que ía desde Chaves ata Verín. A casa do Marqués de Bóveda. En Bóveda é a casa dos gaiosos na parroquia de Padreda, do século XVIII. 5. Historia. A presencia da cultura no municipio faise evidente polos restos das construcións castresas que se conservan en Bóveda e no Monte Castelo. Neste último apareceron unha serie de lápidas de carácter funerario que parecen demostrar que estes asentamentos eran tamén lugares de residencia estable. Son poucos os restos que se conservan da presencia romana neste territorio, probablemente debido a que as incursións romanas nesta primeira fase de conquista tiñan máis un carácter de exploración ou pisase que de asentamento propiamente dito. O Monte Castelo. Entre os povos de Bóveda, Gumareites, San Miguel e Padreda, coroado de penedos e a unha altura de 793 metros, sobre o nivel do mar no seu punto máis alto chamado As Torres. Érguese o Monte Castelo. Aquí houve un importante castro e un castelo medieval, o Castelo Santi Johannis. Atopouse bastante cerámica prerromana, romana e medieval nos arredores. Pódense atopar os alicerces de algún muro medieval e un túnel, tamén medieval, escavado na Peneda. Na veciñanza pódense ver nos penedos pías e outros sinais da longa moradía neste lugar. Conta a lenda que no castelo viviron os mouros. Hai ali unha cova grande, chamada o Brazo dos Mouros, e fonda na que os veciños hai tempos fixeron escavacións. Contan que ten unha grande boca que é a entrada a uns grandes corredores. Dentro atopouse a imaxe dun santo cun candeeiro de metal na man, chamado o Mercurio, que se atopa no Museo Arqueolóxico de Ourense. Parece que ao entrar no burato hai un penedo moi grande embazando a entrada dos corredores. Di a lenda que ese penedo tapa a entrada a unha sala ancha, con tesouros. Tamén contan que uns canteiros, ao arrincar pedra, atoparon unha espada. Remontándonos á historia máis recente, a maior parte das feligresías que pode
que compoñían o antigo termo municipal de Vilar de Barrio, estiveran sometidas ao poder das grandes casas señoriais e da igrexa que exercían xurisdicción sobre os veciños do lugar e, ao mesmo tempo, cobraban seus impostos. Así o marqués de Bóveda exercía señorío e xurisdicción na parroquia de Bóveda. O marqués de Sierra na de Seiró e o arcediano de Baronceli na parroquia de Alberguería. En Bargantes, a maior parte das feligresías estaban sometidas aos dominios do arzobispo de Valladolid, que exercía xurisdicción nas parroquias de Arnuide, Vilar de Barrio, Prado, Rebordechao e Riobó. Na etapa do primeiro terzo do século XIX, no concello de Vilar de Barrio, houve un concello constitucional chamado Arnuide, que pertencía ao partido xudicial de Maceda de Limia, e que como tal figuraba nos repartos que facía a entón Deputación Única de Galicia para distribuírlle aos concellos a quinta e as contribucións territoriais de consumos. Arnuide figura como concello no reparto de quintas que fai a Deputación de Galicia o 7 de xullo de 1821, coa obriga de entregar 2 homes e 3 cuartos. No reparto da contribución territorial do 13 de setembro de 1821 e finalmente no reparto da contribución de consumos que fai a mesma Deputación de Galicia o 2 de outubro de 1821, o concello de Arnuide segue pertencendo ao partido xudicial de Maceda de Limia cando a comezos de 1822 se fai a división de Galicia en 4 provincias e pasa a depender en cargas e tributos da nova provincia Deputación de Ourense. En realidade, o concello de Arnuide comprendía a totalidade das parroquias coas que conta agora o concello de Vilar de Barrio, xa que está formado por Arnuide, Bóveda, Maus, Padreda, Prado, Rebordechao, Leiro, Riobó, que daquela era parroquia e Vilar de Barrio, é dicir, todas as parroquias que posteriormente formaron o concello de Vilar de Barrio. Ao facerse os proxectos dos novos concellos partidos por xudicadas ordenado polo gobernado civil de Ourense, o 18 de febreiro de 1836, ao acordo aprobalo e devolver o expediente ao goberno civil. A lista dos novos concellos da provincia, unha vez instalados e coa aprobación de SM, foi publicado polo fai referencia ao partido xudicado de Alleriz o 11 de xullo de 1836. En ela aparece o concello de Vilar de Barrio. Camiño de Santiago. Este camiño da vía da Praza cruza a parte oeste do concello atravesado as parroquias de Vilar de Barrio e Pedra Alta, e as aldeas a Serra Penoufos é unha alternativa de peregrinación a Santiago. Festividades. A festa agronómica máis importante de Vilar de Barrio é a Festa da Pataca, que se celebra no mes de outubro, xunto coa festa celebra en todas as casas de unha parroquia conformando ao concello.